Foi unha decisión que xa se aprobou en Xunta Xeral xa o ano pasado, a finales de ano, e xa se mandaron escrito, malo que aí había uns problemas dunhas tramitacións que ainda quedaban pendientes, e aplazámoslo hasta esta fecha. Polo simple motivo de que a xente que está no Cabildo di que a gestión que se está tomando con estes días de traballo, sobre todo, que foi o que colmou o vaso un pouco, que non é normal que se estea sobreexplotando que a zona esta do río onde se está traballando. Rañeiros da Ría constituíuse en abril de 2018 co obxectivo de que as propias confrarías asumirán a xestión do libre marisqueo. Transcorridos xa 2 anos, algúns dos pósitos consideran que o proxecto ten fracasado. Ilusionante, en principio, foi polo simple motivo de que queríamos mellorar un pouco isto. Está claro que cando se falou o primer día tamén falamos de que darlle unha oportunidade a un tipo de gestión e se no plazo de 2 anos non funcionaba, buscar outro tipo de gestión. Eso foi o que se acordou entre a maioría dos patróns cando falamos. Eu penso que xa tuvo margen de sobra e visto como está, nós desde aquí consideramos que non vemos unha gestión acorde ao que son os bancos, os 3 principales bancos, porque temos 2 bancos que non dan a día de hoxe e só temos os lombos, nos cales dos outros non se está facendo ninguna actuación, só se logrou o buído este ano, pero o Cabildo sigue estando igual como estaba. A pesar da súa marcha, o patrón maior de Rianxo ve viable o futuro da asociación, sempre que se cambie o modelo de xestión, especialmente no que respecta á sobreexplotación dos lombos do Ulla.